respecto ao que comentou o señor Santalices, o problema é que xa non estamos a falar da lei 12/2010, porque como falamos de datos de 2012, como dixen antes, estas cifras do gasto corresponden tamén, como xa dixen, ao recorte do decretazo 16/2012 e dos 417 medicamentos comuns que retiraron o Partido Popular da cartera. Dinos que o aforro reviste no pago do gasto farmacéutico, nos dixo vostede. Isto, dende logo, para empezar, xa non é o que nos recomenda a lei. E semella que parece que temos que dar as gracias porque todavía nos siguen pagando parte da medicación. Parece que é o que vi vostede a insinuar con ese comentario. É un insulto que se veña aquí a dicir que potencian a atención primaria e o programa da muller. Dende logo, eu non sei se nos toman por tontos, se lles dá igual, se poden dicir o que lles dé a gana nesta Cámara porque para vostedes non teñen un tipo de consecuencia ou que. Cando das dúas cousas das que fala vostede son unha das cousas unido a prevención e promoción da saúde máis machacadas e máis recortadas do noso sistema público de saúde. Plantillas que non se cubren en atención primaria. Falta de materiais. Señora conselleira, eu traballaba nun servicio de urxencias no que o persoal que viña nas ambulancias viña a pedirnos materiais porque non tiñan nos centros de saúde. Por favor, podesme deixar unha sonda. Centros de saúde sen construir, centros de saúde sin reformar. Programa da muller. Vamos, é un chiste que fale do programa da muller. Programa que non se aplica, pecha dos cons, ginecólogos que non se cubre. Nos dicían nalgúnha comisión que estaban a reflexionar sobre o modelo. É esta a mellora do programa da muller. A mellora do programa da muller é pechar durante 3 meses todo o verán a planta de ginecoloxía do Hospital Xeral. Que pasa? Que as mulleres non enfermamos durante o verán. Eu penso que non, porque claro, este debe de ser o programa da mellora. Non teñen as mulleres enfermidades nin problemas que teñen que operarse durante o verán. Dende logo, a mí pareceme isto unha mofa, un chiste, unha burla. Vostede ven aquí a facer o seu papel e non ven a explicar nada do que se lle cuestiona. A verdade xa non me sorprende porque fai a miúdo, trae toda a comparecencia ben cuadriculada e é incapaz de contestar o que se lle pregunta. Non di o que se, a que se debe, como se lle dicen antes, esta diferencia entre o orzamentado en 2013 e o suposto aforro de medicamentos que ven aquí a explicar. Por que está orzamentado desta maneira, por que está sobre orzamentado, si é que alguén se queda con cartos ou si é que estes cartos non se van a investir finalmente ou que pasa con estes cartos. Será a segunda vez que non me responde. Espero que no seu turno o faga ou terei que seguir preguntando. Non me dixo tampouco si estes 200 millóns de saúde van a reinvertirlos nos centros de saúde, como indica a lei, en cales, porque a verdade é que os veciños e veciñas das distintas vilas de Galicia esperan ansiosamente que vostedes cumplan as súas promesas electorais. Xa o comentei outro día aquí, non paran de prometer cousas que logo non cumplen, gobernan, polo tanto, en fraude electoral. Ou cantas enfermeiras van a contratar con estes cartos, por exemplo, xa que vostede ten tanta carencia polas enfermeiras, esas que moitas delas levan moitísimos meses sin poder traballar porque o Servizo Galego de Saúde non cubre nin baixas, nin permisos, nin tan sequera vacacións. Me dixeron a min o ano pasado en persoal que, bueno, nos dan a orde de non cubrilas, entón, pois, movemos a xente de planta a planta. Non dixo tampouco que cantidade de receitas non se retiran das farmacias. Xa lle dicen que ten fácil sabelo coa súa propia receita electrónica da que tanto chegaba, pero non quere falar diso porque iso, evidentemente, pois non lle convén. Vostede di que eu teño unha visión catastrofista da realidade. Quizás esa, porque eu non vivo alonxada da realidade e vostede sí. Vostede ven aquí a contar o conto de sempre, o que lle apetece, o que trae preparado, coas cifras que lle interesan, sin importarle que as cousas que contan son cousas que evidentemente son bastante crueis, porque en la que a vostede non lle soporten, non lle comporten, perdón, ningún tipo de problema, a xente na rúa sí. Recortan en educación, en sanidade, en benestar, en traballo, e logo veñen aquí a contarnos contos. E por iso, teñen tamén que subir o gasto en material de antidisturbios. Repítolles que esta é a verdadeira marca España. Thank you.